Ola, eu quero compartir con todas e todos vós un poema de Luz Pozo Garza, incluído no seu primeiro poemario en galego, titulado O paxaro na boca. Di así: Os teus paxaros choven miudiños sobor das miñas arbres, e tamén sobor distes meus beizos que che cantan. Eu fago conta de que son de terra, ou son unha silveira no teu colo, na tua beira de ar, e peixes louros. Recibindo sabor da tua paisaxe, húmidas aves novas do teu peito, eiquí estou, meu amor, eiquí me choves. Hai uns días coñecíamos o pasamento de Luz Pozo, mas afortunadamente esa luz permanecerá cesa nos seus poemas. Unha aperta, amigas e amigos de Espazo Lectura.